O Gaiastech é unha iniciativa desenvolvida pola Xunta de Galicia co obxectivo de impulsar a transformación dixital do noso tecido produtivo e promover modelos de negocio innovadores e competitivos globalmente, con produtos, servizos e solucións cunha impronta tecnolóxica que aporta valor. Gaiastech é un espazo de innovación aberto para aqueles que teñan a capacidade de transformar a nosa comunidade e con vocación de promover a creatividade e a capacitación dixitais. Dende o centro, coordinarase e cohesionarase a rede de nodos de Galicia que impulsan as tecnoloxías dixitais de máis impacto, como o 5G, a intelixencia artificial, o Big Data ou a ciberseguridade. O Centro Gaiastech artéllase sobre o talento que xera aportacións innovadoras coas que se poidan realizar propostas de maior valor a través da incorporación da tecnoloxía. Gaiastech é un escenario para a colaboración público-privada que axuda ao desenvolvemento da Galicia dixital en todos os ámbitos económicos, sociais, dos servizos públicos e da administración. Concentra o coñecemento e actúa como un entorno para a retención e capacitación de talento. Dispón de capacidades para o desenvolvemento profesional e ofrece un hábitat integrador e inclusivo no ámbito dixital.